Benvida. Buenos días. Eu son Érica. Eu son Iria. O meu marido non poido vir porque non entende o idioma tanto como a min. Vale, non te preocupes, pasa. Veña eu. Adiante. Bueno, Iria, benvida. Eu son Érica. Bueno, primeiro, prefires galego ou castelán? Galego, parece máis o meu idioma Vale. que o castelán. Vale. Eu son Érica, son educadora do centro e de Amina, e este é o meu compañeiro Iago, que tamén é educador do centro e da túa filla. E nada, queremos facerche unhas preguntas para coñecervos máis e saber en que podemos axudarvos e pois iso. Bueno, vouche preguntar primeiro como vos sentides ti máis a túa familia desde que chegastes a Galicia e se atopastes algunha dificultade na vosa adaptación. Bueno, pues para nós Galicia é un lugar fermoso, pero para nós está sendo difícil adaptarnos, sobre todo porque estamos acostumados a outro tipo de clima e a tradicións moi diferentes. A lingua é o máis complicado, non entendemos ben o galego nin o castelán, e ás veces sentimos que non sabemos facer nada. Xa. Como percibides a experiencia da Mina no centro infantil? Crees que se está a sentir cómoda? Bueno, a ela gustalle vir ao colexio, pero ás veces vémola un pouco triste. Cando chega a casa non conta moito do que fai na escola, pero sabemos que lle custa entender as instruccións e facer amigos sobre todo, e creemos que se sente algo sola. E hai algo que vos gustaría compartir connosco, quizáis sobre a vosa cultura, as vosas costumes, así que poida axudarnos a comprender mellor a Mina ou sentila máis participativa? Pois na nosa cultura a familia é o máis importante. Os nenos aínda pasan moito tempo cos seus avós, cos seus curmáns, tamén temos comidas, celebracións diferentes. En casa falamos a nosa lingua materna, pero intentamos ensinar a Mira algunhas palabras en castelán para que lle sexa máis fácil aquí. Como vos sentides cando recibides comunicacións do centro? Son comprensibles para vos? Bueno, algunhas veces entendemos, pero non sempre entendemos todo. Ás veces recoñecemos algunhas palabras e tratamos de adiviñar o significado, pero moitas veces temos que pedir axuda a un veciño ou buscar en internet. Se a mensaxe é moi longa, para nós resulta moi difícil que poder comprendela. Hai algún método de comunicación que vos resulte máis sinxelo? Mensaxes curtas, audios, traduccións ou pictogramas? Bueno, os pictogramas axudarían moito, porque as imaxes son máis fácil de comprender. Tamén, se reciberamos audios en castelán falando lentamente ou en galego, poderíamos escoitalo varias veces e poder entendelo mellor. Atopástesvos con algunha situación no centro na que vos sentistes desorientados por non entender ben a situación? Sí, por exemplo, cando houve unha reunión de pais non sabíamos se era obligatoria ou o que ia sair a falar. Ao final non asistimos porque temíamos non entender nada do que se iba a decir e pasar vergoña. Tamén tivemos dúbidas sobre o que tiñamos que traer para a Mira en certas actividades. Notastes algún cambio no comportamento da Mina desde que comezou a escola? Sí, ao principio ela estaba moi emocionada, pero agora ás veces non quere nin vir á escola. Notamos que está máis calada, que é máis tímida. Parece que lle custa expresarse o que quere e ten medo que falar con outros nenos. Crees que lle custa relacionarse cos seus compañeiros? Como a vedes cando está con outros nenos? Sí, vemos que cando está con outros nenos ao principio sí que xoga con eles, pero logo acaba se afastando, porque como non sabe comunicarse con eles ou dalle vergoña falar, non entende ben o que lle din e ao final acaba se afastando. Hai algo que falades na casa para axudarlle a aprender novos idiomas ou para reforzar o seu desenvolvemento? Sí, intentamos ensinarlle palabras en castelán e en galego, mediante vídeos, libros infantís, ilustracións, tamén lle pedimos que repita palabras comuns, pero como en casa falamos a nosa lingua, é moi complicado que entenda o castelán ou o galego de forma máis rápida. Por exemplo, estaríades interesados en participar en actividades do centro se vos ofrecemos apoio lingüístico? Sí, se houver alguén que nos axudase a entender mellor, gustaríanos participar máis. Queremos formar parte da Escola da Mira, pero necesitamos sentirnos máis seguros coa lingua. Se, por exemplo, organizamos unha reunión con outras familias que falen o vosso idioma e tal, pensades que podería axudarvos a sentirvos máis integrados?
Sí, sería moi bon para nós. Así poderíamos compartir experiencias con outras familias e sentirnos menos sós. Tamén poderíamos aprender de outros pais como afrontar esta situación. Claro. Como vos gustaría que vos axudásemos a sentirvos máis cómodos na escola, por exemplo? Pois poderían nos explicar as cousas de outro xeito, máis sinxelo para nós, que nos deixen tempo para preguntar dúbidas, podamos recibir axuda con documentos, reunións, se hai mensaxe, o sea, se hai imaxes ou exemplos visuais, axudaríanos moito. Que é o máis importante para vos en relación á educación da mina? Hai algo que vos preocupe especialmente? O máis importante para nós é que ela sexa feliz, que se sinta segura e poda aprender. Queremos que teña amigos e que non sufra por ser diferente. Tamén nos gustaría que podese aprender ben os idiomas e ter máis oportunidades no futuro. Como podemos seguir en contacto de maneira máis eficaz? Pois estaría ben o uso de mensaxes máis curtos, chamadas, algo visual, poderíamos avisar de alguna forma que nos podamos entendelo e preguntarnos ao momento. Queres facer alguna suxestión ou comentario antes de rematar? Pois sí, queríamos daros as grazas por escoitarnos e por preocuparnos por nós e por a mina. Sabemos que non é fácil a comunicación entre nós, pero sentimos que queremos formar parte da escola. Gracias por axudarnos. Grazas a ti e a Mina e ao teu marido por tratar de integrarvos e buscar solucións e o mellor para a vosa filla, que tamén é a nosa intención. Sí, o mínimo que podemos facer é moi importante para nós, tanto para ela. Pois xa sabedes, cando necesitedes algo, aquí vamos estar para vos. Vale, moitas grazas. Chao, chao. Bueno, teño o mensaxe aquí traducido porque non é fácil para min. Entonces, pois para nós a entrevista foi moi importante porque nos sentimos escoitados e comprendidos. Ao principio estábamos nerviosos, pero pouco a pouco sentimos con máis confianza de poder comunicarnos coa escola. Agora sabemos que podemos contar co centro para axudarnos e que hai solucións para mellorar esta situación de comunicación. Tamén estamos máis tranquilos porque sabemos que a Mina terá un apoio na escola e poderá seguir avanzando.